porque igual tengo que volver a borrar y hacerlo de nuevo. Yo no quiero perder el tiempo echando cuentas mañana, porque igual tengo que volverlas a hacerlas para el otro día. Eso está bien, pues para los que quieran, bueno, estar pendientes de estas cosas, claro. Pero os números delatan. Revelan que o Deportivo xa perdeu os mesmos puntos na casa que o ano da revelación e un menos que en toda a temporada pasada. Perder un punto fronte ao Athletic non é tan grave, pero siga estalo xogando sen chispa, sen lucidez. Campeonato. Onte foi un deses días onde houbo problemas de sintonización. Para empezar, o Consello de emisora distinta de Irurep, o que irónicamente lle piden que se quede. O técnico bilbaíno fíxolles caso en determinados momentos do partido ata quedarse sen alento e case sen cabeza. A programación ofreceu ademais ingredientes para deportivos, como a rivalidade entre Arsenio e Julen Guerrero no corazón das afeccionadas. O encontro despertou expectación tanto nos máis novos como nos máis vellos. O Deportivo saíu decidido a todos sen olvidar a súa porta. Por eso reclamaban a presencia de Lián. O Athletic, pola súa parte, trocou a súa faciana de equipo conservador colocando unha defensa moi adiantada que lle reportou múltiples beneficios na recuperación de balóns. Fran mascaba o empate. O Deportivo non encontraba o camiño do gol. Na loita pola victoria, os dous equipos amosaron ardor sen límites. Nando e Ciganda, Larrazábal e Manjarín, e Goicoechea, que tivo que marchar do campo por un arrebato pasional. O partido entrou a partir de aí nunha nova fase no que Valencia pasou a xogar un papel protagonista con grandes intervencións. En ataque, Julen facía a guerra pola súa conta e metía medo a Riazor coas súas chegadas. Como Arsenio non vía claro o futuro, decidiu que foran Salinas e Alfredo quenes lo aclarasen. Pero as cousas quedaron como estaban. Só faltaban as explicacións. Os xogadores bilbaínos deron as súas. Os deportivistas contestaron co silencio na súa fuga ante o acoso periodístico. Un acoso do que Guerrero sabe moito, tanto como Michael Douglas na súa última película.